alumnado de terceiro lesivo, os contos do Lobicán. Utilizaron Kamishibai para adaptar esta historia tan especial. Kamishibai nunca tal hubiera. Sí, Kamishibai, un teatro de papel procedente de Japón. Un pouco de arte oriental non está mal para ir rematando. Un forte aplauso, por favor. Eu son Lobicán e son o que máis ouvea neste bosque e no mundo mundial. Eu son a mamá Lobicana e tens que ir á escola, así que non me vas volver tola. O Lobicán xa está na escola e descubriu que lle mola mogollón aprender natureza, ler contos e tocar instrumentos de percusión. Unha vez que chegaba a casa, a tarefa escolar realizaba, axudar a recoller remataba e coa súa nai cociñaba. Levalle ao teu avó a torta, sen enredar nin buscar liorta. Laira, laira, lelo, vou polo camiño completo. Laira, laira, loira, unha tarta de mora. Laira, laira, lo, para o meu avó. Con Xiana no bosque chocou e un gran susto levaron os dous. Nunca vi nada igual. Non serás un home moi particular? Non ves que será unha nena e non son un lobo que papa nas vellas? Eles dous fixéronse amigos, porque neste mundo non queremos inimigos. Antes de que os outros animais tapen a nosa merenda, que mellor que nos disfrutemos dela. Que razón tes, amiga miña? Poñámonos aos pés desta árbore a papar a merendiña. Cando chegaron a casa do avó, un susto tremendo levaron os dous. Non os preocupedes por nada, solamente estoulle botando unha ollada. Silvana é a miña dentista e a azúcar non me deixa comer aínda que non me resisto. Rematada a revisión, xogaron a brisco un montón.